María Saqués, vocal da ancoradoira da directiva, decíamos, bromeamos, antes a da pasta, eras a tesoureira. Bueno, ides rotando un poquinho, o que se trata de, entre todos e todas, facer piña e facer traballo, non? Efectivamente, eu deixei, bueno, o da vocal require como un pouco menos de disponibilidade, ahora mismo eso, a miña vida non mo dá, entón por eso dixen a outro compañeiro que o collera, pero bueno, levo a directiva desde 2017, quero decir, estou contenta, pero claro, a veces hai que... É o que che iba a preguntar, acabas de mencionar un tema, a maioría levades ou só ti, ou levades tempo todos na directiva, rotando, é dicir, a mí me dá a impresión que hai moito compromiso, ou non? Sí, vai habendo compromiso, pero bueno, ahora mismo na directiva dos que empezamos estamos solo a que hora é presidenta Lorena e máis eu. Logo foron entrando xente nova en Ancoradoira que se animaron a botar unha man e bueno, outros que estaban na directiva pois foronse da agrupación, entonces por eso xa non siguen na directiva, pero bueno, facemos unha piña, ahora mismo somos 7 na directiva e bueno, intentamos facer o mellor posible. Aparte de que hai xente que non pertence á directiva, que pertence a Ancoradoira e como podedes ver hoxe, pois botan igualmente unha man, xa sean da agrupación ou pai de nenos, parellas de adultos ou o que sea. É que, claro, dende fora, os que non somos alleos a todos estes temas, o que sí que se ve é que hai esa vontade de traballar, porque vos levades facendo, claro, este ano son 36 edicións do festival, e iso, facendo pervivir a cultura galega, é moito mérito, non? Sí, aparte, o que se trata do festival en si da nosa agrupación é facer un día en familia de Ancoradoira e en familia co resto da xente de Culleredo ou da contorna, que a xente sepa o que é o folclore, sobre todo as novas xeracións, vale? Porque non todo moa xente xoven, hai moita que é reacia. De feito, en Ancoradoira temos un pouco de falta, sobre todo de nenos máis ben pequenos. Temos así un grupiño de 3, de 14, de aí para arriba, e algún pequeniño, pero bueno... Esa idade máis complicada, a partir dos 14, non? Parece que sí, pero bueno, a xente que temos nos en Ancoradoira, eso, é xente que xa entrou de pequeniño, a maioría, a lo mejor con 6, 7 anos, seguiu con nós, porque é xente que lle gusta. Algún deixou na época esta complicada, pero ahora voltou outra vez con nós. Pero bueno, nos falta eso, que a xente de Culleredo se anime, sobre todo que teñen rapaciños pequenos e que teña nenos pequeniños para que poidamos, claro, nos vamos tendo unha edad, cada vez somos máis maiores. Bueno, enténdeme a que me refiro. Entonces, que vaya empezando xente nova de Culleredo, porque bueno, Ancoradoira é a única agrupación, me refiro, de baile, porque logo temos os compañeiros de Catalmibre, hai varias agrupacións máis no concello, pero así o que con baile galego, pandeireta e demais, somos solo nós, entón sería unha pena que non tuvera continuidade. Sodes vos únicos aquí en Culleredo e o mellor na contorna tampouco hai tantas agrupacións así, non? Bueno, temos, agora hai varias, porque están as Mariñas de Cambre, temos en Oleiros os Rueiriños, está Folliñas, Catalmibre, bueno, que é de Culleredo, bueno, así na contorna vai habendo algunha, pero bueno, a Marola de Mera, que nos acompañan hoxe, hai varias, os de Deixo, hai varias agrupacións que de feito, pois facemos tamén un pouco de piña con eles, hoxe veñen os da Marola e os do Catalmibre a actuar o noso festival. Vos, claro. Claro, logo vamos nós, bueno, vamos facendo así entre todos un pouquiño de piña, que é do que se trata. De hecho, de feito hai moita xente que ven logo a foliada de outros grupos, pois ven aquí a pasalo ben e facer un día de festa. A parte de aglutinar a toda a xente que ven, falaba eu antes dos grupos. Ahora estamos a escoitar que co que comeza o festival o fin de curso das actividades. Estades contentos, decía outro día con Silvia na radio, como vai o tema de novas, de abrir o Habano? Non sei se se pode abrir máis o Habano con oferta, dicir, tendes pandeireta, tendes baile, tendes gaita, tendes todo o que se pode ter neste momento para tratar de seguir ensinando a xente, non? Efectivamente, e se trata tamén de que a xente propoña, o sea, nos fagan novas propostas. Por exemplo, estiveron aí os anos anteriores dicíndonos que a ver se había acordeón, porque por aquí non había clase de acordeón. Acordeón, non me esquecía do acordeón. Pois este curso é o noso primeiro ano con acordeón, tuvo bastante éxito, a xente está contenta, entonces o ano que ven seguiremos con clases de acordeón e se alguén bota en falta no concello algunha actividade que non encontre, só non lo teñe que plantexar e se están nas nosas mans, nós somos os primeiros que queremos que a familia Ancoradoira crezca. E como hai que facer para que crezca? Hai que contactar con vos, como facemos? Efectivamente, si nas redes sociales están o nome, bueno, o teléfono no que se teñen que poner en contacto, xa vamos a poñer, bueno, ata finales de agosto así non poñemos os horarios e demais do novo curso. Claro,
eso, a través das redes sociales, estamos no local dos Muiños, Sí. de Aciadama, aí normalmente todas as tardes algunha actividade sempre hai, bueno, ahora en verano menos, pero sempre alguén hai para poder dar información, pero bueno, se non, nos nosos teléfonos que aparecen nas redes sociales, correo electrónico, bueno, como as novas tecnoloxías que hai agora. Hai que sumarse. Pois moitas gracias, moito eso, xa vexo que agora acabamos de empezar e xa tendes un ambiente moi grande, que siga así, gracias. Gracias a ti, un saúdo.